Mañá mesmo arranca a programación de Nadal de Ribeira cunha ampla oferta de actividades para todos os públicos. O Festival das Amás de Casa en beneficio de Cáritas será o punto de partida dun programa no que a música cobra especial protagonismo. Un ano máis apostamos, eu creo que nestes últimos anos pois é a aposta forte deste Concello, deste departamento, é por descentralizar o que é toda a actividade cultural de Ribeira Centro, valga a redundancia, asistir pois cada vez máis ás parroquias onde tamén pois os veciños agradecen esa actividade permanente, sobre todo nestas datas, para amenizar e para poder ter ese tempo de ocio. Polo tanto, este ano, ademais do que é o Nadal Pelegrín, que efectivamente vai a percorrer as 9 parroquias, vamos a ter tamén a música nas parroquias, na que pois estará amenizada en algunhas delas con concertos de Nadal especificamente, en outras poderemos contar con charangas ou mesmo pois con grupos tradicionais, como pode ser os Liantes de Artes, que estarán o día 25 en Corrubedo para amenizar o que é a tardiña do día de Nadal. Os nenos poderán gozar de contacontos, obradoiros e diversas actividades na carpa Enreda no Nadal, situada no espazo de usos múltiples, así como numerosos espectáculos infantís durante todas as festas. Toda a programación estable, digamos, no Auditorio Municipal durante as tardes de vacacións, na que vai haber, pois, dende o luns 26 de decembro ata o 4 de xaneiro, pois todo tipo de actividades infantís, como poden ser maxia, monicreques, cine, teatro, música, etc. Volveremos nesta edición a abrir o que é a carpa multiusos con ese Enreda no Nadal que levábamos pois 2 anos sin poder facer. Non fallará tampouco o Expreso Máxico de Oriente recorrendo as rúas do municipio os días 24 e 31. E a Praza da Porta do Sol acollerá o recuncho do Nadal, coas visitas do Apalpador, Papá Noel e o Carteiro Real. A mocidade contará tamén cunha ampla oferta de lecer, composta polas actuacións enmarcadas nas rúas musicais ou a festada Noitevella a partir da 1 da madrugada na Praza de Pontevedra.